O Ministerio de Industria e Turismo entrega os diplomas ás 10 novas festas de interese turístico nacional e internacional, entre elas os entroidos de Manzaneda, Vilariño de Conso e Viana. Con estas novas incorporacións, a lista aumenta a 164, no caso das de interese nacional e a 86 as de interese internacional. O salto de calidade para os destinos que implica esta distinción tradúcese en que contribúen a intensificar a promoción e a avanzar nos obxectivos de desconcentración e desestacionalización dos fluxos turísticos, que teñen unha especial repercusión no turismo cultural e de interior. Os concellos de Manzaneda, Viana do Bolo e Vilariño de Conso agrupáronse e presentaron unha solicitude conxunta para que a Festa dos Entroidos do Oriente Ourensán recibira esta distinción. Esta petición foi seleccionada en recoñecemento ao seu carácter ancestral e valores culturais e porque son unha celebración de gran atractivo turístico. Esta distinción concedida polo Goberno de España recoñece a singularidade das tradicións e da cultura e pon en valor a identidade galega. A festa está composta polos entroidos tradicionais que se celebran nestas localidades limítrofes entre sí e os veciños de cada municipio agrupados en folións únense ás celebracións dos outros municipios. A modo de embaixadas entre aldeas, concertábanse e séguense concertando visitas e intercambios con folións doutros povos.